Pois en Boiro, veciños de varios núcleos queixanse de problemas coa presión da auga dende que comezou o verán. No lugar de Triñáns a situación é máis grave, xa que, segundo denuncian, quedan sen auga da traída a determinadas horas. Piden solucións urxentes, xa que temen que a situación empeore cando cheguen os veraneantes. Nin unha pinga de auga a partir do serán. Esta escena repítese na Casa de Alba dende o mes de xuño. O problema é que quedamos literalmente sin auga de 8:30 a 9 a 12 da noite, máis ou menos, todos os días do verán. E isto, eu estou nunha zona medianamente llana, se sigues costa arriba, todas as casas de aí, todas teñen problema. E non todo o mundo ten un pozo con auga. Acumula caldeiros de auga no cuarto de baño e na cociña e vese obrigada a fregar a louza ou poñer a lavadora antes de que se peche a billa. Para poder asearse ou regresar do traballo, aquí improvisaron esta ducha. Enchen o depósito pola mañá coa mangueira e así poden asearse pola tarde ou pola noite. E todo o julio e todo agosto nos queda aínda. É unha pena, é moi triste. Dicir nestes tempos que estamos é que non teñamos agua. Un servicio mínimo que estamos pagando. Piden solucións inmediatas porque temen que o problema vai a máis canto máis xente chegue a Boiro polo verán. Desde o Concello non poñen ninguna medida. Non nos din se é que teñen que cambiar a tubaxe, non nos din se é un problema de bombeo, pero é que é rarísimo, porque cando polo día temos auga durante todo o día, chega a esa hora e non hai auga. Te levamos anos así. E cada vez é peor, porque o pueblo aumenta. Dende Cabo de Cruz tamén chegan queixas de algúns veciños pola baixa presión da auga. Sale moi despacio e sale unha cantidad mínima, non sale unha cantidad na que te poidas, por exemplo, duchar perfectamente. A 7, 8 da tarde, que todo o mundo sale da playa, todo o mundo se duchades, aí notas un pouquinho baixa, pero bueno, non afecta a nada. Eu, se por exemplo, salía má agua verde, porque non cortaron a auga, e salía ao principio verde, e depois empezou a aclarar, pero a conta gotas. No Concello confirman que non se trata dun problema de abastecemento, senón de cambios na presión da auga cando se producen picos elevados de consumo. Din que están a buscar solucións para evitar que se repitan, sobre todo nas partes máis altas do Concello, onde chegan a quedar sen subministración en momentos puntuais.